Non me lo creo, Oye. Pero que está fallando a... Isto é... Debe ser a campaña electoral que tamén lle afecta... Bueno, por moi bo día a todos e a todas e gracias por estar nesta rolda de prensa nunha hora un pouco atípica. E vémonos neste venres de Entroido no que seguimos traballando para que a provincia avance. Neste sentido, na Xunta de Goberno que vimos de celebrar, mobilizamos preto de 3,4 millóns de euros en materia de xestión de residuos municipais, benestar social, apoio á xuventude e emprego nos concellos. Mais polo miúdo, máis de 455.000 euros dirixidos á posta en funcionamento do Plan Bianual do Servicio de Vixiancia, Inspección e Control de Xestión dos Residuos de competencia municipal. 510.000 euros para entidades sen ánimo de lucro e ONGs. 100.000 euros para poñer en marcha un novo plan máis xuventude. O primeiro plan de axudas á mocidade da historia da Diputación Provincial, orientada a que os rapaces impulsen iniciativas de interese social. E 2,3 millóns de euros, dirixida a 15 concellos da provincia para a contratación de 172 desempregados ao abeiro do plan máis provincia. E comezamos e facémolo dando a coñecer adaptadas en función das actividades e tamén dos establecementos que xeren estes residuos. Insisto, serán inspeccións de carácter didáctico, aínda que, se se observan incumprimentos graves da normativa, levantarase a acta correspondente e remitiráselle ao Concello, se o considera, pois, lle impoñerá unha sanción acorde coa Lei de Residuos. Este novo servicio nace da nosa vontade de axudar aos concellos a dar cumprimento á normativa europea en materia de residuos. Hai algo que semella claro. É obrigatorio mellorar as nosas cifras de separación de residuos. E tamén somos moi conscientes da carga de traballo que teñen nos concellos e a falta de medios para afrontar estas cuestións. Por iso, poñemos en marcha este corpo de inspección en materia de residuos para este ano é o seguinte. E seguimos, e facémolo falando de benestar social. Esta semana aprobamos 2 liñas de axuda por valor ni máis de menos que de 515.000 euros. Unha primeira liña de axuda que tratanse de subvencións para entidades sen ánimo de lucro para que poidan realizar actuacións centradas nos colectivos que precisan apoio desde o punto de vista social, dotada con 470.000 euros. É unha segunda liña de subvencións de cooperación ao desenvolvemento, dirixida a ONGs e dotada con 45.000 euros. No que respecta á primeira das liñas que comentaba, as axudas para que as entidades sen ánimo de lucro poidan realizar actuacións desde o punto de vista social, cada entidade poderá recibir como máximo 7.000 euros. E coas axudas poderán financiar actividades na provincia, centrado en colectivos que, polas súas circunstancias, se atopen en situación de desvantaxe e vulnerabilidade social. E o prazo para solicitar esta subvención abrirá o próximo venres
16 de febreiro. E no que respecta ás segundas, as axudas ás ONGs para a cooperación ao desenvolvemento, subvencionaremos 3 proxectos en total e cada entidade poderá recibir como máximo 15.000 euros. Serán proxectos de cooperación en países empobrecidos, centrados na erradicación da pobreza, na loita contra as desigualdades e o cambio climático, no respeto pola diversidade cultural ou na participación cidadá e fortalecemento institucional. Aquí terán prioridade os proxectos desenvolvidos nalgún dos 11 países considerados xeográficamente estratéxicos da África subsahariana, América Central, América do Sur e Caribe. En este caso, o prazo para solicitar estas axudas abrirase o vindeiro luns da semana do 19 de febreiro, luns 19 de febreiro. Continuamos cunha cuestión que pon un punto de inflexión na provincia. E como saben, a nosa aposta de apostar pola xuventude, que é un feito. Sabedes que creamos un novo servicio de xuventude a cargo do deputado Jorge Cubela. Nunca antes se tiña apostado pola xuventude, nin, como vimos de contar hoxe, se tiñan habilitado liñas específicas de apoio á mocidade en Pontevedra. Pois ben, no marco dese noso novo servicio, que botou a andar fai un mes, temos creado xa as primeiras liñas de axudas dirixidas á mocidade da provincia, o Plan Máis Xuventude. Estamos a falar dunha liña de axudas dotada con 100.000 euros que achegará a cada asociación xuvenil un máximo de 5.000 euros para poñer en marcha iniciativas de interese social. Unha liña de axudas dirixida a asociacións xuvenís sin ánimo de lucro, prestadoras de servicios dirixidos á xuventude e tamén a grupos formados entre 3 e 8 persoas de entre 18 e 35 anos para que propoñan a realización dun proxecto de interese social e xuvenil. E que tipo de iniciativas se poden presentar a este Plan Máis Xuventude? Bueno, pois proxectos de iniciativa empresarial, proxectos de vida saudable e loita contra a violencia e condutas de risco, de fomento de cultura en todas as súas áreas de innovación, así como de promoción de sectores como o científico, o tecnolóxico, o digital, as ciencias xurídicas e as ciencias sociais, proxectos de creación de consellos locais de xuventude e fomento de asociacionismo e voluntariado xuvenil, de promoción do desenvolvemento e dinamización do medio rural e de proxectos tamén de protección do medio ambiente e loita contra o cambio climático. E o prazo para solicitar estas axudas abrirá o venres 16 de febreiro e as entidades terán un mes para facelo. E creo, sinceramente, que temos débedas ca mocidade que nós, como Deputación, estamos dispostos a resarcir na medida das nosas posibilidades. Impulsar o seu talento e o seu proxecto a través destas axudas é un gran paso adiante. En outro orden de cousas, xa para ir rematando, facémolo falando dos recursos que destinamos do Plan Máis Provincia, o programa récord de obras e servicios dirixido, como saben, aos concellos de menos de 50.000 habitantes. Deste xeito, vimos de aprobar hoxe, no marco da liña 3 do Plan Máis Provincia, a liña de activación de emprego, máis de 2,3 millóns para 15 concellos da provincia. Eu, en aras a axilizar o que é a información detallada de cada un destos concellos beneficiarios en canto ao número de contía e máis o perfiles de ocupación e número de desempregados que se van a poder contratar, pois logo na posterior nota de prensa que vos remitiremos, pois figurará de xeito detallado. Eu simplemente quero aproveitar para dicirvos que aquí en xaneiro se abriu prazo para que todos os concellos de menos de 50.000 habitantes fixeran as solicitudes correspondentes nun plan que é o Máis Provincia dotado con 48,2 millóns de euros. En un mes xa temos concedidos 3,1 millóns de euros para que 22 concellos da provincia poidan contratar a 253 persoas.
3,1 millóns que supoñen algo máis do 33,5 da liña 3 do Plan máis provincia para a activación de emprego e que está dotada con 9,25 millóns de euros. En resumen, seguimos dando claramente pasos cara adiante nese modelo de pontes tendidas en xeral de avance para o conxunto da provincia. Pola miña parte, non teño máis nada que engadir e quedo á espera de que me poidades ou queirades formular algunha pregunta. Bueno, pois o regreso, efectivamente, é unha volta á casa, o retorno do alcalde Carlos Vilieito e todo o seu equipo de Miaño, pois é o resultado de varias cousas. A apertura de portas deste partido, que é quen de acoller a todas aquelas persoas que se queiran sumar ao noso proxecto, que sexan moderadas e que estén dispostas a servir aos seus veciños. Da xenerosidade de moita xente, porque nun proceso así, por suposto que a familia do Partido Popular do Salnés é un exemplo, e aquí, neste caso de Meaño, pois quero publicamente agradecer a xenerosidade do noso voceiro alí, de Suso. E logo, pois, dese espírito de integración que sempre temos, que sempre temos posto a mirada no futuro, demos mostras por facer ahora precisamente un ano, cando xa integráramos a David Castro, o actual alcalde de Ribadeo-Mallou. Xa digo, agradezco que tanto Carlos Vieitez como todo o seu equipo viran neste Partido Popular a mellor ferramenta para dar a Meaño un gran goberno. No tema da mancomunidade, bueno, son procesos totalmente separados. Aquí houve un proceso moi longo do cal se produciu a moción da censura, pero o noso obxectivo non foi contentar a ninguén, senón o que fixemos foi dar estabilidade, achegar xestión e blindar a mancomunidade a pelexas como as que se teñan producido cando a única noticia en 6 meses foi a discusión entre o Bloque e o PSOE por unhas dietas de 40 euros. Eu queria preguntarle se ten datos das intervencións que tiveron os servicios provinciais por isto do temporal. Pois non. Non temos, si sempre se evalúa, sobre todo a especial incidencia que hai no servicio de atención á rede viaria, que é de competencia provincial, e, bueno, polo que preguntaba onte, non incidencias de alto calado, simplemente así, pois, caída de ramas que, na medida do posible, pois, eran solventadas en canto tiñamos coñecemento. Moi ben.